unha candela e sobrala por ti. Prometo non fallarche nunca. Temos tanto que darche, tantas cousas que contarche, e temos tanto amor guardado para ti. E temos tanto que darche, tantas cousas que contarche, e temos tanto amor guardado para ti. Temos tanto que darche, tantas cousas guardado para ti. Ai, temos tantas cousas que darvos. Que tal? Moi boas, son as 11:30 pasadas da noite. Estamos en directo na Televisión de Galicia, emocionados sobre estas pedras do Obradoiro, estas pedras que nos lembran que estamos sobre dous patrimonios da humanidade. O final do Camiño de Santiago, mirade que maxestuosidade desta praza, e coa nosa catedral de fondo, que é a meta e a do Camiño de Santiago, que forma parte dese casco bello histórico de Compostela. Ninguén vos pode dar máis nestas badaladas. Eva Iglesias, Aitana del Mar, Edi Insua, moi boas. Boas noites, Galicia. Ai, que emoción, de verdade. Ai, que ilusión. Fai moitísimo frío, ahora mismo este empedrado, estáme subindo toda a friaxe Toda a para arriba. humedad das pedras, Pero verdad? moi emocionados de estar aquí e sobre todo con vos compartir este momento, de Pues verdad. claro que sí, Pero Eva. hai unha cousa moi importante que teño que dicir. A ver, Edi. É que contoume un veciño meu o ano pasado que lle dou moitísima sorte ver as badaladas na TVG, que ya hasta lle tocou a lotería. Que me estás dicindo? Así que xa sabedes, se queredes ter sorte, tedes que ver as badaladas en galego. Ah, Con eso é nós. verdad. Tocoulle sin mercar xa o billete. Tocou, o afortunado como a nós estar aquí. E Que ben, sabedes que ben. por qué, non? Por que, Aitana? Porque a auténtica sorte é despedir o ano e festexar o ano novo en galego, e nós somos a Pois única sí. canle que o facemos. E E digamos máis. Sí. Vamos a ser a única canle que demos ben as badaladas, porque eu sei de bo dente que Lalo Penelas marchou a Porta do Sol a Madrid. Eu creo que vai a ranxar con todo. Algo vai facer. Mirade, queremos que estas sexan unhas badaladas moi participativas. Por eso queremos que nos mandedes as vosas fotos coa Televisión de Galicia de fondo, recibindo este 2026 en galego, na nosa lingua. Tedes aí un teléfono na parte inferior das vosas pantallas. Eu tuve lo Eva. 630431921. Canta visión perdín no 2025. Que se acorden de identificarse, de decir quiénes son, de dónde nos están Claro. vendo. Vale, é moi importante, queremos compartir estas badaladas con vos, así que vos sodes moi importantes tamén aquí, así Pois que sí, temos que sair todos. Bueno, e non olvidarvos, por favor, que eu dixen que iba a subir a cuberta da catedral, a esa Bueno, berenguela, Eva, e vou mira, non facer. A ver, como Mira. vas No, vivir no, no. con eses tacos? Queres te matar, non? Eu prometo e sigo prometendo que Bueno. vou subir arriba e aparte vou estar moi ben acompañada. Ai, Eso sí que non a sabía. Sí. Bueno, en calquera caso, mirade, tedes hai unha mensaxe moi especial, unha mensaxe de alguén, unha mensaxe misteriosa. Colledes os vosos teléfonos e apuntade as pantallas da Televisión de Galicia. Vedes ese código QR? Bueno, pois tedes que escanealo ca cámara de fotos e a ver que mensaxe vos atopades No. aí, porque é unha mensaxe moi importante pro 2026. Non me veñas non por aí. vos digo máis. No. A ver, Será boas aquí novas. non vale tirar a pedra esconde la mano. No, porque Ah. igual é un destas virus que se che meten no móvil, Sí. Arturo. Bueno, digo cho, queres que cho diga? Por favor. Vai ser Touriñán que ten unha mensaxe Oh, moi sí, especial. señor, Bueno, Xosé e agora Touriñán. digo unha cousa, temos que saudar aos ouvintes que nos están escoitando, os que lles tocan traballar tamén nesta noite, persoal sanitario, transportistas que nos escoitan a través da Radio Galega, e temos que escoitar a todos os galegos e as galegas que están fora de Galicia e que vendo esta retransmisión en galego se sinten máis cerca de nós e de Galicia. Sabemos que é moi importante para eles
un biquiño moi grande dende aquí. E máis eu Veciño. quero mandarlle un saúdo moi importante a toda esa xente que se está vendo de fora de Galicia e tamén Claro. está sintonizando TVG. Claro que sí, é moi importante. Moitísimas gracias. E agora temos un saúdo moi importante. Mirade, os veciños da Guarda quixeron facer unha mensaxe de agradecemento por todo ese apoio que recibiron de todas as galegas e os galegos na campaña Xuntos brillamos máis e fixeron esta mensaxe tan especial. Mirade. The time is now. Na Guarda sabemos que os galegos sodes como miño. Porque tarde o temprano acabades visitándonos. Every heartbeat's breaking free. Coidamos a nosa historia, pero que mellor conservamos, O noso aspecto. A clave dunha vila unida é sempre xogar en equipo. E os que veñen xa son como da casa. Patrón, un poquinho máis de pulpo ou que? Somos alegres. Aquí, quen non canta é porque non quere. E os que nos visitan, Témolo no bote. Tears to the crowd. Así que, gracias por todo. Este ano E nos aguardamos a vos, claro que sí, mandamos un Veciño. biquiño. Bonitos. Oye, que ambientazo temos aquí detrás? Isto é unha locura, É que non sei se se escoita na casa, pero aquí hai un ambientazo. Eu estou flipando. Regalan algo aquí para que haxe tanta xente. Bueno, pois este calor Boas síntese. noites, Obradoiro, como Moi boas. estamos? Home, que Mira aquí que fai cabe- frío, Que Hai ambientazo frío, hai pero aquí, Hai calor entre todos, porque Pois aquí sí. caben casi 8.000 persoas. A 3 graus que E estamos, dígomos unha cousa, Sí. ver tanta xente de festa pasando ben, está me dando un pouco de fomo, a verdade. De que? Fomo, De que? dixo, que di? Fomo. Fear Fomos, of fomos. missing out. Tápate que che está collendo frío, tápate, tápate, Pero tápate. que non sabes o que é? Que é o do fomo? No. que é? Ai, de verdade, esta xente é moi bella xa para Bueno, dar badaladas. esto sí, tampouco me soa. Vamos a ver, o FOMO é esas gañas que temos os shows por vivilo todo. Ah, por queres estar a aí. envexa de querer estar de festa, querer estar aquí. Pero vai tonde? Pero di así, Vai que rasi Meli. palá. Quero ir para lá, claro que quero. Pero di Vale, así. veña, vaite. Despois non me bote desde menos, Veña, pois Xa che vou buscar eu. Aitana vai ir curalo, como dixo, o fomo. O fomo. Vai ir curalo o fomo ao Obradoiro. Mira, que nos din que están chegando as primeiras fotos, Ah, A ver a se ver che que mandaron está de aí, Fisterra. Ai, que A ver. ganas, a ver. Imos ver estas primeiras fotos. Ai, que Ai, sí. maravilla, Mira, pero que ben, que moita xente do familia. equipo, moita familia da televisión de Canta Galicia. felicidade, sí, señor. Sí, señor, qué guapos. A Pero ver, bueno, as seguintes quenes son a familia. A ver. Non se ve. que non se ven moi ben, A pero familia bueno. Campos Vázquez, a ver si os temos. Non vemos aí, bueno, Están este é a tan primeira- contentos, mira están que sorriso. congelados polo frío. Aí Estos están. son os Campos Vázquez. Mira os que ven, están aí, que ben están. estamos aí detrás, O de fondo, calorín. moi Oh, ben. mira, E mira, outros. esa é a miña familia. Esa é a tua familia. Mira que ven aí de Fisterra. Meu Mandamos pai, un nai, biquiño. meu tío, Mira, miña pois que se abuela, anime a a xente. miña irmán e o meu sobrinho. Sí, sí. Pois que se anime a xente a mandarnos gusta. máis fotos. Mira, familia bonita tamén aquí. Que envidia, señor. están aí ao caloriño, verdad? Sí, e nos Que ben aquí están. papando un frío. Que, bueno, pero estamos moi contentos. estamos moi sí, ben señor. acompañados. Eu creo que Aitana xa está coa xente do Obradoiro con ese fomo. Teña ganas de ver, de falar cos peregrinos. A ver a quen atopou, Aitana. Sabe Dios. Pois mira quen atopei por aquí. De onde sodes? Eu son de Bezarriá, de Lugo. E ti? eu daqui, de Santiago. E que facedes aquí? Bueno, ti eres de Santiago, pero ti que fas aquí? Pois eu traballo aquí e este ano non poiden ir pasar o fin de ano ca miña familia, entón paseino aquí. Pois mira, eu creo que é bo momento para que lles mandes un saúdo, non? Pois saludo a meus abuelos, a meus pais, a meus tíos, a toda a miña familia, mandos un besazo enorme, quero vos moitísimo. Eu teño unha pregunta. Con que recordo, momento inesquecible quedamos desde 2025? Pois non vos sei. Ca boa saúde que hemos tido e que teñamos o 2026 igual. Home, eso é, vamos, un bo desexo, polo menos. E que lle pedimos ao 2026 por aquí? Eu pidolle salud, que a miña familia toda estea ben, pouco máis. É o máis importante de todo. Home, desde logo que sí. Eu vou aproveitar tamén para mandar a miña familia un bico. Por suposto. E volvemos conexión, non? Pois veña, a ver que fan por aí. Dios mío, aquí hai xente de todos os lugares de Galicia. Que fantasía. que Pois ben. Aitana xa fixo o seu FOMO, era FOMO, non? Sí, fomo. Era FOMO. Fear of missing out. Cuidado.
Ai, Que tes perdón. Espera, que Que me pasou? manda. É que me acaba de mandar un WhatsApp o arzobispo de aquí de Santiago. Bueno, O sea, va a xa subir a estamos. era verdad, va a subir a cuberta co arzobispo. Pero que non me creíades, que é verdad. Teño aquí co arzobispo, perdón. Era con él con que ibas a subir. Quedou con Vou él. subir co arzobispo de Santiago Ai, con Dios Don mío, Francisco. Bueno. E vamos a comer os dous as uvas na fermosa berenguela. Bueno, pues tú vas a ir para arriba, pero nos imos quedar aquí, eu non che vou, No, vou eu Vas sola. tú para arriba. Non teño medo ningún. Jesús. Vou eu soliña para Ten arriba. cuidado, non te Ai, mates, Dios mío, xa tes mira. unha edade. Sí, porque subir con esos zapatos Logo me arriba. atrapas. É que, bueno, entendo que queiras estar tan preto da berenguela porque é unha torre, un reloxo histórico. Está unha maravilla. É moi importante dicir un dato que a min encántame, que o da berenguela é un reloxo de 1831, que é 35 anos anterior. Aí a vemos, maxestuosa, que bonita esa esfera do noso reloxo, é moito máis anterior que o reloxo da Porta do Sol, que é de 1866. Temos que dicir que está en reparación, Temos que dicir que está en reparación. É verdade, Claro, é verdade. porque están aí cuidando o reloxo, pero imos escoitar perfectamente o son desas badaladas. Xa chegou Aitana. Que tal? Volve de menos ou que? Ai, moi ben. A ver, o Oye, meu oco, que Eu maravilla estaba por é que aquí. estuveras na praza, que este ano, por certo, foi récord de visitantes, de peregrinos. Sabedes que se selaron nada máis e nada menos que 500.000 compostelas, récord histórico. Bueno, pero eu teño que dicir unha Moitos cousa moi peregrinos importante aquí, A ver, que outra cousa ten Que o camiño de Santiago non acaba aquí, acaba en Fisterra. Bueno. Así, acaba en Mira Fisterra. como va a repasar. Hai que alargar un pouquiño máis, hasta lá 3 etapiñas máis e xa estamos en Tamén Fisterra. podo dicir eu que acaba na estrela do árbore de Nadal de Vigo. acaba ali, todo o mundo sabe. Disculpa, que nos están chegando fotos. A Moitas ver, familias. a ver. A ver cantas fotos. A ver se algunha é do meu mozo. Mirade, que maravilla, que Dende familia Suiza, bonita, dende Suiza. dende Suiza. Aí Sí, que hai moito estamos galego pertiño por ali, de vos. moito galego, sí, Claro señor, que mira sí. que familia tan bonita. Veciño. Mirade, para Suiza. Bueno, No, vamos seguir Toñedo. vendo fotos, pero como este ano tivo moitos momentos, hai unha persona moi especial que gañou atención, é unha artistaza, gañou un Grammy latino, é galega, é de Compostela, é a grandísima pianista Isabel do Barro, e ten unha mensaxe para nós. From around the world, Isabel do Barro. Muchísimas gracias a la Academia por este inmenso honor. A miña historia non comeza aquí, senón aquí. As horas de ensaio e aprendizaxe na casa, os meus primeiros concertos. Para min, o meu maior éxito é non perder a raíz. Cada vez que paso por aquí lembro de ir paseando por aquí co meu avó Xulio. Sí, sí. E levar a miña terra e cultura polo mundo enteiro. Aquí, vivín concertos nos que coñecín os mellores pianistas do mundo e sentín emocións que non caben en ningún escenario. Feliz ano 2026, que neste ano se cumpran todos os vosos desexos e que sempre teñades ese lugar o que chamar casa, dende Compostela, xuntos na Galega. Pois un biquiño para Isabel do Barro e noraboa, de verdade, e moi merecido, claro que sí. Creo que falta algo de música, ¿no? Sí, falta algo de música, o que temos son moitas fotos, 400. Pero que rápido chegan as fotos, Esto Dios só para mío. neste Eso cante, chámase WhatsApp, Eva. non sei se o Mirade, coñeces. dende Carballo. Ai, Dende que Carballo, maravilla. pandereteiros, Vento a non? TVG. Moitas grazas, aí que- están. Ai, que Ai, que ben. estampa tan bonita. Dende Barcelona. Xa vos digo que nos ven fora de Galicia, que sei no eu. Claro. A ver, seguiré mandándonos fotos. Quen máis? Vamos ver máis fotos. A ver, quen máis está dende a diáspora pendente de nós? Ai, mira, hai Ai, que mira. repanchingada Londres. está. Inglaterra, mira que longe chegamos. Sí, que ben se está ali. Canto galego hai polo Madrid. mundo. Anda, Madrid. Desde Madrid, un Así me gusta, saudiño. un saudiño Moi para ben, se porque sentiña. en Madrid non sei se vededes esas badaladas, No. Temos a Lalo por aí que non sei eu. Que máis temos por aí? Canta Ai, que xentiña maravilla. bonita, Dios mío. Bueno, de o verdad. certo é que familia. hai moita xente véndonos, hai moita xente no Obradoiro e temos moitísima festa. Este é un auténtico privilexio vivir estas badaladas en galego e vivilas nesta praza maxestuosa, xuntando os corazóns de Galicia con todos os corazóns que están tamén de fora dos galegos espallados polo mundo. Mirade o código QR, lembrade, isto é unha mensaxe moi especial que nos vai dar Touriñán, que paga a pena velo, verdad, Eva? Tú Hombre, si é de Touriñán, que se chegou que vale a pena. Medo me dá.
xa vos digo. Podemos esperarnos de todo, non? Bueno, pois agora temos música. Prometimos vos que íamos ter moita festa. Eu quero bailar. Imos ter festa, pois que bailamos xa. Pero Está a como Cinema bailamos por se aí. non temos nada? Como non? A ver, está a Cinema por aí. Pois que ¿Dónde entre está? a Cinema. Veña que queremos bailar. Hoxe está brillando a lúa, pero coa Cinema vai brillar o sol. Eu non quero que me des amor, nin tampouco unha relación. Non quero roubar o corazón. Eu non quero que chores por min cando non estea xunto a ti. E agora préstame atención. Tan só quero teu calor. Veña, déixate levar, esta noite non rematará. Non teñas medo despertar. Non me busques nese bello bar, ni me sigas ao camiñar. O meu corazón por ti late yo. Tan só quero teu calor. Cando brillo o sol, lembrarei se non estás aquí. Cando brillo o sol, esquecerte de mí. Cando brillo o sol, lembrarei se non estás aquí. Cando brillo o sol, esquecerte de mí. Cando brillo o sol, lembrarei se non estás aquí. Cando brillo o sol, esquecerte de mí. Moitas grazas, compañeiros Fantásticos, da Orquesta señor. Cinema. E, bueno, o certo é que esta festiña danos moito calor. Que Danos moito enerxía. calor, verdad? Porque estábamos a 3 grados na Praza do Obradoiro. E mira Eu que creo fai frío. que tal a xente de atrás? Como estades? Ben? ¡Qué maravilla! Animada, esta xente está moi animada. Aquí a xente non ten frío, Que eh? gustazo. E ademais hai que dicir unha Sentimos. cosa, aquí a xente vai a ver as badaladas cando toca, non como na Praza Maior que anda por aí O Lalo Lalo Penelas, na Porta É do Sol, verdade, nada. non. Bueno, eu si me permitides, compañera, por favor, pasa. Ahí está, pasa más zapatillas. As zapatillas. Porque Pero que fas tú? Oh? porque vou subir arriba ahora, pero claro, a ver si me permitides vou poñer as zapatillas porque Pois sí, en porque- tacos igual se me complica. Entonces nada, eu vou para arriba, vale? Vos quedades aquí. Pero vais de verdade, entón. Pero, que sí, que lle mandou unha mensaxe o arzobispo. o Pero que me arcebispo está de Santiago esperando de o Santiago. arzobispo, E que ti don non estabas Francisco. cando dicho. Bueno, Eva, pues nada, para ir para arriba. Vou valí. Vai para arriba. Eu tomo cuidado. subas ali, vos Moi aquí. mal, moi Vale. mal. Bueno, moi mal. eu estou moi Toma ben. subas sen nos. Eu digo unha cousa. Vete a Churo. 40 vai. Non sei se lle teño máis medo ás alturas ou ás alturas. Un perigo, un perigo. Está É moi que ben. está ben o que dices ti, Edi, de Lalo Penelas, porque mirade por onde anda Lalo Penelas. Eu creo que a única canle na que Ben, imos poder antes. comer. Pero que vai aí Na arriba? TVG, está no reloxo da Porta do Na Sol. Porta do Sol. colgado. vai Claro, aí arriba? está ali pendurado a ver que fai. Vai a arranxalo todo xa. Sí. Xa vos digo eu, todo Madrid, por favor, vendo a televisión de Galicia, porque non vades tomar unha mísera uva. Mirade o que teño para vos, quietos aquí, non vos movades. Pero ahora onde Mirade, vai? mirade, Ahora. é que queda moi pouquiño para rematar o ano e nos imos darnos o último gusto do ano Caramba. con este xamón artesanal de Torre de Núñez. Bueno, pero é que estou vendo, a ver, Este pero é que ten moi boa aquí pinta. faltan liscos. É que quen se adiantou, quen colleu xa liscos? A mí non me mires De que eu verdad. estiven aquí, estivemos xuntos todo o Bueno, tempo, Arturo. A mí, porque mirades para min que eu non fun. E se alguén de produción, bueno, Sí. eu entendo que porque a pinta que ten. Claro, Sí, é como verdade que iba sí. para futbolista, bota balóns vale, fora. non me importa, veña, que demos o último Podemos. gusto do ano, sí, Ten veña, moi colled boa un pinta cachiño, este xamón, probadeo, Non me extraña probadeo. que o roubaran, A ver, que? Increíble. Madre mía. Claro. Bueno, Sí. delicioso. Uf. E dis que isto de forma natural. De ten forma menos sal. natural. De verdade, grazas Torre de Núñez por este agasallo de fin de ano. Torre de Núñez, cada ano mellor e mellor, cada día mellor e mellor. Xa Boísimo, non me importa boísimo. nada ese lisco perdido. A ver, a niña, veña, Madre producción, tomade todo o xamonciño que está moi rico. Home, hai Con que Torre de alimentarse. Núñez, feliz ¡Año novo! Bueno, que como? Pero en serio que Eva está arriba? Non mo Que di que está na cuberta? A ver, Eva, Esta tarde vos. Hasta que Coberta está non na creo. cuberta. Que non. Eva, de verdade, xa estás na cuberta da catedral? Que non. Eva? E viña. A ver, Eva, onde Cheguei, estás? compañeiros, Oh, oh. cheguei.
que non confiabades en min e aquí estou nestas maravillosos tellados da Catedral de Santiago e aquí está esperando por min o arzobispo Don Francisco. Moi boa noite. Que tal? Boa noite e un saudiño a todos, hoxe desde este lugar maravilloso cando o ano está a punto de rematar. Pero que teño a pel de galiña agora mesmo, Don Francisco. Non me extraña porque está unha noite fermosa, alegre, pero ao mesmo tempo fría, temos a lúa que nos vixía, pero creo que unha noite fermosísima. Merece a pena estar aquí aguantando un ratiño antes de que soar badaladas. Merece a pena, claro que sí, Don Francisco, porque aparte, na historia da televisión de Galicia das badaladas, é a primeira vez que alguén sube aquí aos tellados e estar ao lado desta preciosidade como é a berenguela. Que nos podes contar da berenguela, Don Francisco? É unha cousa curiosa, chamámoslle berenguela por unha certa confusión. Sí? Sí, porque a torre realmente Berenguela era de Berenguel de Láncara, que fixo unha torre no século XIV onde hoxe está o Pazo de Rasoi, torre defensiva, e por asimilación con esta chamase a Berenguela. Pero esta torre do reloxo que se construye a partir do século XV, chamose incluso a torre do rei Luís de Francia porque regalou dúas campás naquele momento. E sobre todo Domingo de Andrade fixo esta magnífica torre barroca que vemos agora no século XVII, refixoa prácticamente. Xa sabemos algo máis. A berenguela original, a realmente original, no Pazo de Rasoi. Anda, pois mira do que me acabo de enterar antes de acabar o ano. Manda, Pero mira, eu queríalle preguntar unha cosa, porque isto non sei se é unha lenda ou é verdade, pero decíase, oíase, que polos tellados da catedral antigamente andaban galiñas. Pódeme explicar iso? De certo, é que hasta os anos 40-50 aquí, nestes tellados, hoxe reformados, pero hasta aquel momento viviu un sacristán, ca súa familia. Hai que comer no tellado, claro, na mesa hai que ter un xantar preparado, polo tanto, galiñas cerquiña, ya sei si foi. Vivía porque cuidaba a catedral todo día e noite. E polo tanto, era como o guardián da catedral, podríase dicir. Efectivamente, o guardián da catedral, co cual tamén tiña que ter aqueles animales, como había a veces nas nosas casas, sobre todo nos povos e aínda nas cidades, que a veces nas guardillas ou nos tellados había galiñeiros, tamén aquí na Catedral de Santiago. Pero que fantasía, Don Francisco. Bueno, non sei se quere mandar un saúdo ou decir algo. Pois eu mando un saúdo cando está a pique de rematar este ano, desexando o millor para o ano novo, de verdade, un ano para todos os galegos e galegas, cheo de esperanza, de ilusións, de proxectos, e desde esta catedral meta de peregrinos, onde o apóstolo Santiago está nos a escoitar, pois que sexa un ano, pois sí, bendecido para todos nós e para esta terra, para os seus povos e xentes. Que maravilla. Bueno, non sei se ten por aí as uvas, eu vou ir sacando... Porque temos que estar comelas, estar preparados. Alá vamos, a comelas xa prácticamente. Espera, que eu non Pois tes que buscalas porque estamos a pique de que son as badaladas e polo tanto uvas preparadas. Pero se eu tiña as uvas aquí, pero alguén máis colleu. Pois de seguro que xa van dar para que podas comelas. No, pero que non podo empezar o... Estas son as uvas da sorte de cada un, estas non se poden, o sea que polo tanto... Que non podo empezar o ano sen as uvas, Don Francisco. Vouche facer presente tamén nas boas intencións destas uvas, que imos a comer un rato todos os galegos e galegas. Bendícemas, por favor. Bendecidas quedan, con millón para todos vos. Compañeiros, quen me colleu as uvas? No, esperademe aí que baixo ahora mismo, esperade aí. Perdón, Don Francisco, espera un momento que... Eva, non, Eva, ninguén che colleu as uvas aquí. O sea, o que foi é que dixemos que cada un tiña o seu paquetiño de uvas. Eu teño o meu paquetiño de uvas, Aitana ten as súas. Eu teño as mías e as da Aitana, non? A ver, Edi, as miñas as teño eu. Pero tú non me dixestes... Que? Non me digas que estas son as de Eva. Edi, a min deches máis antes, vai un minuto. Miña nai... Vale, vaime matar. Non lle digades nada, por favor. Nunca vas a curar a ti, xa che digo eu que Ai, vou mi dicir. Miña madriña, esta vaime matar, Non comeza 2026. Eu detisei a correndo de aquí. Aquí non pasou nada, non Ai, Dios mío, bueno, en calquera caso estades nos mandando moitas fotos, moitas grazas de verdade por estas badaladas colaborativas. Queremos metelas todas, pois que nos estades mandando moitísimas. E mira, e esta é, bueno, que familia máis bonita. Amparo e Paula. Paula e Amparo. Mira aquí que nos mandan a Cea. Así me gusta. Eu creo que ímos ter que poñer lentes aos tres porque non vemos moi ben. Non vexo nada. Bueno, por pero aquí mira, a familia Álvarez. Bueno, que maravilla de Suiza. Biquiño Mima grande. que lonxe. A ver, ¿quiénes son? Por aquí, Pilar Courel. Courel, qué maravilla. Ay, Portugal. mira, nai e filla. Anda, país veciño, sempre unidos, claro que sí. Ay, mira, Biquiño para país veciño. Benbrive. Sí, no, este veo Benbrive de Vigo. Por aquí, máis temos, máis Mira, temos. feliz ano novo, mira que familia máis bonita, que decoradiña teñen a casa. Anda, aí nos están vendo os mariachis que en México. Que maravilla. A ver, e estas son de Ourense. De Vilamarín, Ourense. Moitas grazas, de verdade. Fainos moita ilusión. Dicímoslo de verdade que nos acompañe de sentir ese calor tan preto. Sabes o que me pasa? Dame un pouquiño tamén de mago agora de non estar coa miña familia. Non te pasa? Sí, a verdade é que sí. Mirade, hai outra iniciativa.
Esa que a túa familia. Aí que ven. Mirade, estamos nos sentindo moi arroupados. Hai unha residencia que tuvo unha residencia de tempo libre do Carballiño, que tivo unha iniciativa moi interesante, que non queren que ninguén no Nadal se sinta só, e por eso foron buscar a persoas que ían pasar o Nadal só, recolleronas e fixeron que foran a pasar o Nadal a esa residencia e así non están soas. Mirade que fermosa iniciativa. Hai persoas que por o Nadal quedan soas e iso non debería pasar. Eu pensei que ia pasar o Nadal soa. E nada, unha maravilla. Estamos 15 días na residencia e volvemos a casa cunha familia nova. Aquí todos somos familia. Dende a Residencia do Tempo Libre de Carballiño, desexamos vos un 2026 no que nunca esteades sós. De verdade, non se notan os 3 grados porque estamos moi preto da xente, moi preto de vos a través da TVG e na nosa lingua na que nos toca o corazón. Ai, emocionáchete ca tua familia, enténdote perfectamente. Entrou ya algo no ollo, Bueno, vou vos dicir unha cousa, agora que vexo isto por aquí, queda moi pouco xa para rematar o ano. Moi pouquiño para as nosas badaladas. Sí. Ese facemos un pequeno repaso, mellor. Bueno, non fa falta repaso ningún, que todo mundo xa sabe como vai o conto. A ver. Mellor vamos repasar. Sí, veña. Primeiro paso fundamental, e ademais rima, unha boa estrella Galicia na man. Bueno, pois tes razón, porque o que empeza ben, remata ben. E non hai nada como rematar o ano cunha boa cervexa na man. E máis, moi importante, este ano cumpren 120 anos daquela primeira fábrica que fixeron de cervexa e de xeo. De xeo, sí. En unha gran 1906. celebración. Pois sí. E miraos ahora que están brindando connosco en Noite Bella e cunha cervexa. Bueno, pois, que maravilla. A verdade é que toca poñerlle o noso brinde a mesma paixón que lle poñen eles ao facer a cervexa, non? Pois sí, así que, en canto soe a derradeira badalada, todos a brindar coas nosas cervexas. Coa mellor Estrella Galicia, feliz 2026. Claro que sí. Bueno, e agora, ai Dios, cando chegue... Bueno, quedan nada minutiños, Eu penso que é mellor quedan quedar arriba, minutiños para escoitar os sons dos cuartos. Que tal, Hola, vai que frío tal? arriba, Me faltaban as uvas, que me colleu as uvas? eu non. Eu non. Eu creo que foron os de producción. Eduardo! Collaste máis uvas. Foi culpa da Aitana. No, a mí non me metas, a mí non Que non me podo metas. comezar o ano sen as uvas. De verdad que foi sen querer. Foi un Espera, erro. Vamos Perdona. coller uva. Espera, que vos las collo eu. Vamos a ver. Para aí. Subín arriba. Que toma. E tuve que baixar para nada, porque non tiña uvas. E quedou Don Francisco ali solo. Parece normal. Quedou só. Claro. Don Francisco, baixe. Baixe. Veña pa aquí. Ai, Dios toma, mío, de colle verdad. das vosas miñas. Oye, é impresionante como se ve desde arriba. Está a plaza a tope. Pero a tope de xente, Non o vai a estar. Se temos aquí a mellor audiencia do mundo mundial, que somos todos os galegos. Maravilloso, de verdade. Eso Bueno, que fai lembro frío. que son primeiro os 4 cuartos e despois as 12 badaladas. E Ai, que quedan nervios. segundiños, temos que estar moi atentas e atentos ao momento máis especial da noite, este tránsito do ano que estamos facendo xuntos e que tan especial. Queda un minuto. Non o creo, non o creo. Pois neste minuto vou aproveitar para mandar un bico enorme a toda a miña familia, a meu mozo, a familia do meu mozo e, por suposto, a Nicolás Montenegro e a Tul Novias que me fixeron esta xoia da coroa. Eu quero aproveitar para dar as gracias á Televisión de Galicia por tanto traballo este 2025, que estou super agradecida e que... Pero quero decir algo moi importante, que toda a forza pola que eu traballo chamase Julia, a miña filla. Julia, ámote e quérote con todo o meu corazón, de verdad. Bico enorme para Julia. Eu tamén quero mandarlle un saúdo, un bico moi grande ao meu fillo Gael, e ao meu afillado Enzo, e a toda a miña familia que sempre está aí apoiándome. Pues claro e que tamén sí. a miña parexa, que é a persona máis importante. Bueno, xunto pues co meu fillo. mandamos un biquiño a todos os nosos seres queridos, por suposto que sí, a toda a miña familia que tamén nos está vendo, pero sobre po todo pequecho, a non? toda Galicia, o meu pequechiño, claro, que quedan segundos. Ai, que Quedan non creo que Todo Fisterra.
Bueno, silencio porque ver imos se non vamos a escoitar escoitar, xa os cuartos. Segundos. En 5 segundos os cuartos. Vale, a ver, atención. Atención. Vai. Qué nervios. E bico enorme tamén para Gallo, que conto que nos estarás vendo. Bicazo, eres Claro o que mellor sí. mestre da Televisión de Galicia. Os cuartos. Atentos, Unha. As badaladas. Dúas. Xa estamos nas badaladas. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. E 12. ¡Feliz 2026! Bueno, estamos todos emocionados. Xa chegou o 2026, xa chegou o 2026. Temos que celebralo, bueno, pois como sempre, como cos xeos de Estrella Galicia. Arriba ese xeos de Estrella Galicia, un ano máis. Efectivamente, por un 2026 cheo de paixón, vos momentos. Sí, e que os sigamos celebrando cos xeos outra vez, cos xeos famosos de Estrella Galicia, este xeo galego con denominación de orixe. Claro que sí. Feliz Aninovo, de verdade. ¡Feliz Aninovo! Estamos moi emocionados. Carai, que frío está o xeo. Toma aí o xeo, que está moi frío. Oi, esto queima, esto queima. Queima. Fábrica de cervexa e xeo. E se se dedicasen a facer xeo? Un xeo Pois que ben que escoller unha cervexa. Felices 120 anos de paixón polo noso. A cervexa. Feliz Aninovo Galicia, Plaza do Obradoiro, queremos ver a todo mundo, cas mans arriba e as palmas. Hey, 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 hey. 2026. Cinema. Ritmo, que ritmo ten a noite. Ritmo, que ritmo ten a noite. Que ritmo ten a noite, vibra o corazón, bailan as palabras cheas de emoción, cinema na tele, pura conexión, unha man arriba e grita con nós. Hey, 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 hey. Escoita. Fermoso. Ritmo, que ritmo ten a noite. Ritmo, que ritmo ten a noite. Pasando as horas xuntos entre copiñas de licor, sigue grabado teu sorriso no meu Que ben, maravillosa Artistazos, a Orquestra Sí, señor. Cinema. Están nos mandando moita xente as fotos
estamos nos sentindo moi acompañados e estamos xa celebrando 2026, Edi e Aitana, entrando con moita alegría, con moita forza, con moita paixón e na nosa lingua, en de estar galego. facendo na nosa lingua e na nosa casa, que é a Televisión de Galicia. Pois sí. Bueno, imos ver moitas fotos que nos están mandando. Mira, da xente que está aí esperando a ver si nos vemos. Sí, señor, E está aí, mira, bonita. feliz ano. Están, non nos din donde son. Non nos din donde son. Dende Vigo. Dende Vigo, que maravilla, moi ben. moi ben. Veciños. Veciños de Aitana. A ver, que máis fotiñas temos ademais de que Vigo? nos estamos sentindo moi arroupados nesta noite ver tan se hai algunha de especial. Fisterra, veña. Carballiño, ¿no? Dende Carballido. Mira de aí tamén tomando as uvas coa Televisión de Galicia, Ai, como miña se formaran xoia. parte deste obradoiro, desta praza Valdeorras. milenaria. Ai, Estou cantas comprobando almas. que ten mellor vista son eu, Pero máis, Dende pero máis. Ferrol. Pero ti que ben ves, non? Vexo ben, gracias a Dios. Bueno, imos conectar con Eva, que foi ao Obradoiro e foi coñecer esta xente. Hai moitos peregrinos que fixeron coincidir o final do camiño co final do ano e recibir o ano 2026. A ver se atopou algúns peregrinos ou simplemente son pois xente que veu a compartir a paixón aquí con nós destas badaladas. Eva, con quen estás? ¿Qué tal? ¿Cómo estades? Muy bien, muy bien. Muy bien, muy bien. ¿De dónde sodes? De Italia. De Polonia. Y de Turquía. ¡Madre mía! Todo mundo aquí. Sodes peregrinos, fixastedes o camiño? No, vivimos aquí. ¿Vives aquí? Sí. ¿Desde fai canto tempo? Bueno, 3 años. Yo vine aquí para hacer voluntariado europeo, me enamoré totalmente de Galicia y decidí quedar aquí, pues aquí estoy. ¡Qué maravilla! ¿Por aquí? Misma historia, pero yo estoy aquí desde un año. Menos, sí. Yo llevo 3 años también. ¿Por amor? Sí, por amor. Pero que terá Galicia, que enamora a todo mundo. Que lle pedides a este 2026? Que sigue así, que podemos buscar trabajo y seguir así por mucho tiempo. Bueno, muchos momentos bonitos, mucha salud, buena gente. Szczęśliwego Nowego Roku, es en polaco. ¿Eso qué significa? Bueno, pues tenéis que buscar vosotros. Ah, muy bien, déixanoslo aí. Repite outra vez. Szczęśliwego Nowego Roku. Bueno, es feliz año nuevo, simplemente. Szczęśliwego loco. Sí, sí, sí. Díxelo ben. Casi. Pois moitísimas gracias por estar aquí con nós, de verdad, graciñas. Feliz ano a todos e disfrutade moito. Compañeiros, 2026 xa! Pero volve pa aquí. Non te líes tanto, volve pa aquí, Viña, volve pa aquí. Esta muller dalle festa e ali que Justo moita queda. festa, justo moita festa. Bueno, é normal, é que é moita emoción, de verdade, estáse sentindo unha calor nesta Bueno, praza do calor. Obradoiro. Fala por ti. Sí, o calor da xente, mirade. Hola a todos outra vez, que se nos encheu isto de xente. Como estás, Obradoiro? Moitas grazas de corazón Arriba! por acompañarnos, de verdade. Moitas grazas de corazón por estar compartindo esta noite tan especial coa Televisión de Galicia. Sabedes que é, Di Aitana? Temos moitas novidades. Hola. Temos moitas novidades, Eva, para o 2026, porque podestes ver que o amor está no aire por aquí. Notades Claro, o amor está no aire. É unha das novidades da Televisión de Galicia para o ano que ven, pero lembrade, mañán segunda semifinal da sala que é o mellor dúo da historia. Non é que me competa a Non min. é que sexa tú, Non vai contigo, non? Non vai contigo, pero... Pero está moi discutida e moi interesante. O amor está no aire, Eva. Tú está aí Paco Lodeiro buscando amor por Galicia. Credes que o Con Laura atopará? Boada, pode ser? E Laura Boado. Pero Paco estaba casado, non? Sí, pero eso non implica que lle busque o amor aos demais. É unha especie de como Cupido Lodeiro. Ah, eso sí, Claro, ves? mandamos un biquiño De desde aquí a Celestino. Paco, tamén a toda a súa familia, e imos ver como no 2026 na Televisión de Galicia o amor está no aire. En Galicia, o amor non se busca, atópase polo camiño. Encontramos unha parella, eu creo que van facer match. A min gustame máis dicir que van prender. Hola, viña en busca do amor. O amor está en Galicia, está no aire, hai que buscarlo sempre. É que teño un dilema. O amor está en Galicia, próximamente na Televisión de Galicia. Esto non lo podemos perder porque a Ten quen non moi lle boa gusta pinta, o amor, Ten verdad? moi boa Por suposto. pinta. A Sobre verdade todo que sí. un amor do sincero
bueno, É do verdadeiro. Sí, ou quen sabe xa, porque Ou tantos arrimarse, que hai tantos cercou. tipos de amor, verdade? Amor o que sexa, que máis dá? O que sí que hai amor porque nos siguen chegando fotos. A ver, Isto é un sin parar. Bueno, villades o QR escaneado se queredes ver esa Mirades mente narón. familia máis grande. Ai, que Que ben, ben, que alegría nos verdade. dades. Qué bonito. Verme con ser a vista. Qué bonito é sentirse así tan arroupado. Cabanas. De onde son? De Cabanas, Cabanas. unha aperta moi grande. Biquino. Hai un que está moi serio, está dicindo, veña, saca a foto rápido, que hai que ir dormir. Dende Alemania. Dende Alemania. Guau. Internacional, Outros somos galegos. internacionais, De corazón tamén. Galicia calidade. Sí. Que máis temos A por ver, aí? que máis fotiñas temos? Fotiños. Uy, cheo de frío, Desde Desde Soria, Soria. Cubanos, cheo de frío. Mira, ten a calefacción estropeada. Sí, está con gorro con posto. sombreiro. Que me den a min ahora Oye, mismo. a min. Que máis? Carballo. City. Ai. Internacionais de todo. Que grande. Saudiño pa Carballo. Estes teñen pinta de que van pasar ben hoxe. Sí. O Villadoiro, aquí pretiño. Tamén moi ben, Pretiño moitos da nos. biquiños. Moitos biquiños. Moitas gracias por enviar. O que? A ver. Gracias por enviar Dende Ourense. tantas fotos, de verdade. Ourense. Eses están Bueno. de festa, xa están de festa eses. xa. Canto nos gustaría meter todas as fotos que Vigo. nos estades mandando. Mira, outra Viva familia Vigo. maravillosa de Vigo. Tropecentas Bueno, fotos que chegaron, antes de marcharnos, porque tú tens que ir que te está esperando Galloso. Estás home, esperando hai que Galloso. traballar, meu rei, hai que traballar. Está Galloso esperándote. Se non escaneaste o QR, non podestes ver esa mensaxe tan especial que se agochaba nese código misterioso. Imos ver todos esa mensaxe que se agochaba detrás dese código QR. Veña, vai. Hola vos, son Lalo Penelas. Nesta data tan especial quero decirvos que a vida é como unha caixa de ferramentas. Nunca sabes ben o que hai dentro, non? E as persoas somos como brocas, fijadevos. Hai de todos os tamaños e cada unha vale para o que vale. Así que, por moi duro que sexa o tabique que tedes que furar, buscade sempre dentro de vos que aí estará a broca perfecta. Amigos, amigas, feliz 2026. E se vos segue fallando, pois chamades por min. Penelas, Lalo Penelas. Gracias, Lalo Penelas, de verdad, qué maravilla. Sabios sí, señor. consellos. Siempre sabios consellos. Sempre. Antes de rematar, darlle as gracias eu tamén a Tul Novias e a miña queridísima diseñadora Lorena Formoso. Gracias, de verdade. Maravillosa. Teño que dicir outra cousiña máis. Maravillosa, Lorena Formoso. É maravilloso os 3 anos que levo como mozo. Feliz aniversario, cariño. Oh, qué bonito. Eu teño que dar as gracias ao meu sastre que David Sotoca, que fíxome este pedazo de traxe. Sabes que E ti non vas casar este ano? Como? Non ibas casar este ano? De eso estamos, Ay, de eso ay, estamos. no me digas Espero que xa. sí, espero que o 2026 sexa mellor que o 2025 que a miña pareja, sobre todo. Bueno, no, decíache tamén o de casar, porque si queres convidar á boda. Sí. Estamos aquí. Depende dos agasallos que haxe. Habrá que ver o plato. Exactamente. Bueno, antes da boda, a min o corpo pídeme música. A mí Sí, a tamén, mí un poquinho tamén. festa. Non hai un DJ por aí. Perreo. Sí. No. Bueno, imos... Eu teño a canción ideal. Non Sí. fai falta DJ. Que? Temos unha canción que leva soando na radio, nos coches, na casa, en todos os lados. E cale, Arturo, cale a nosa É canción. a canción do videoclip de Nadal da Televisión de Galicia. Subide o volume, cantade con nos, grazas de corazón por acompañarnos na Televisión de Galicia, na lingua que levamos todos no corazón. Feliz 2026.